paseamos un pouquiño porque David Amor debera estar xa traballando con Nuska. Eu traballar na tenda aquí a Nuska, a nosa horticultóloga de cabeceira. Pasa por diante, Juan. Que bonito todo, que maravilla. Llevo toda a mañá preparando isto para que Non viñeras vamos a ver, ti. que hai xente que o decido poñer aí. Que mentira, é que non me axudou nin a limpar os grelos. Mira, todo preocupado. Oye, Non fixo Juan, estamos falando de non encender nada. bengalas en interior e mira que nos trae esta que está queimando medio plato. Pero bueno, hoxe, Está quieto, o ti, importante, está quieto. Nuska, que Ti non está arrimes la todos os cortina. luz con nós para saber da horta, para saber o que está de tempado, o que non, o que facer. E hoxe vamos a aprender de grelos. De Moi ben. grelos. Ou de ravisas, porque aquí a min ainda non me empezaron a grelar as ravisas. Ravisa, Naviza. Naviza. Vamos a ir pola tecnoloxía. Naviza. Antes de nada, Antes de nada, vamos a aclararlo outra vez. Este é o tema sempre do inverno. Este é o tema do inverno. Todos son ravisas. Todos son ravisas. Navizas. Hasta que se demostre o contrario. Todos son navizas e cando grelan, cando empezan a botar a flor, chamamos de grelo. Cando empezan a estirar, para botar flor. Vale. Pero todos son ravisas. Despois, Pero- hai un tipo de ravisas Eso es. que xa teñen o bulbo. un bulbo abaixo, que non é unha trilogía. Non todas as ravisas teñen bulbo, pero sí todas as ravisas van a ser grelos. E non somos todos os que estamos, pero estamos todos os que Todos somos. os que somos. Algo así. Eso dixíase pos de tal, pero bueno, pon que si sea. eso non Nuska, está de tal. queremos boas noticias, que estamos... Hoxe, por certo, é o Blue Monday, díximo Sí. David Amor hoxe, o día máis triste do ano. Que va, Estando home. nós aquí, estando a xente de Home, por chantada, e hora de palavea, Claro. alegría e aplauso para vos. Claro que sí. Que Desperten un pouco. Que levamos uns anos que as greleiras, as nosas greleiras, que se queixen co grelo que non... Bueno, moitas delas que din que non estaba ben. Este ano o grelo está ben. Este ano foi un ano de boas ravisas. Os grelos aínda lle fai falta un pouco máis de frío para empezar a Máis grelar. aínda? Mais, per que dios? Vai a depender sempre da zona. A ver, aquí en Ordenes sempre fai máis frío, pero na beira do mar, pois non. Porque sempre escoitei que, por exemplo, as xiadas que queimaban todo, pero, sin embargo, para o grelo é bo, non? A xiada ou non? Eu non é que donde eu vivo non existen xiadas, Eso porque non eu vivo existe. na beira do mar. Son os pais, vale, as xiadas son os pais ali. Eu o que viña hoxe explicar é Sí. como conservalos, como gardalos, porque o grelo tan pronto como se empeza a estirar, cando empeza a revisa a estirar para ser flor, Sí. acábase, o sea, unha vez que é flor, acábase o grelo, Vale. e deixamos de ter esa verdura. O sea, que Bueno. podense conxelar. Por exemplo, se E temos podémolo moito congelar. este ano que é Sí, bo, sí. pero nos podemos conxelar cruz, non? Non deberíamos, Por que? porque, Que pasa? porque rompense as fibras, queda como transparente e despois a textura na boca sería como moi chiclosa. O sea, incomestibles Unha atrapallada. total. Non, Vale. non se pode fazer. Bueno, Aparte tes que chicles ocúpache na casa. cun sobre de verdura. Bueno, pues chicles veganos, eu que sei, ahora hai moito de todo. Bueno, pois a millor maneira, Vale. a millor caseira para conservalos sería dándolle unha fervura. É o que se chama en cociña blanquear. Non inventín eu, dixe así. Perdón. Ou Blanquear. escaldar. Aí estás, David. Escaldar Aí é estás. un pouco máis de tempo. Mais, porque canto Sí. tempo terían que estar? E como un minuto ou así chegalle. Mira, o importante entonces, é que é bastante escaldar, eh? o importante... Non sentir, Vouche dicir unha cousa, mira, na miña terra, bueno, o importante é que pase o que non pasou aquí, que non deixe de ferver. Pero que esta cociña non vale, O sea, hai que Nuska, xa botar sabes. menos, entón. Sí, hai que o que pasa é que a cociña non ten o calor suficiente, pero bueno, o estou caso é criticar, trejo da casa, porque é no que cociño, eu, porque... Por que non me entusiastes a boa? Porque non dou metida de leña no coche, non me entra, tengo que montar la Bueno, pedra, pois tiro eso, todo. o importante é que non deixe de ferver, botar en puñados pequenos. Vale. Bota fervendo un minutiño ou dous, todo máis, porque non queremos coselos, simplemente queremos que rompa a textura as fibras, e despois, pois, sacaríamolos así, vámonos a imaginar que ferveu un minuto. Vale. Porque, como Imaginámonos, vemos, non pasa nada. imaginamos. Podémoslo botar en agua quente, ou, perdón, en agua fría para enfriálos, Sí, Sí. claro. ou non, eu non o fago, simplemente deixo sin unha fuente, Que me contas? así como te lo cuento. O sea, que nin xeo nin nada, porque teño escoitado que o do xeo vai ben tamén para ese O do contraste. xeo vai ben, por exemplo, cando queres coser ovos e queres cortar inmediatamente a cocción, que non sea nin medio minuto máis. Neste caso non párate un fai falta. minuto, párate un minuto. Paramos. A mí me encanta, eu non teño ni idea de cociña, pero Veña. facelo cocido me gusta. Vale. E recomendaronme facelo, poñelo despois xusto en agua fría, incluso con xeo, para fixar a clorofila e que queden máis verdes, para que non perdan o Pero verde. para iso é o blanqueo. Cando blanqueas unha verdura, o sea, cando a ferves, botas en agua fervendo e deixas un minutiño ou dous, e a sacas, e queda como o color fijo, hasta incluso a clorofila. Non che cambia de E por color, que non lle chamaron verdeo?
Porque tamén se fai con zanorias, por exemplo. Ah, vale. Aí sería máis naranjeo ou presidente de Estados Unidos. O sea, que neste caso... Bueno, o que che va a dicir, que me falas, Na miña terra, escaldar chamase, por exemplo, cando tes unha colledura nun dedo, Sí. tes un corte ou así, tes unha pequena invasión ou así, meter o dedo na agua escaldando chamase escaldar o dedo. Nós dixímoslle fervelas. Si, hai xente que di, casi Escaldar volve o casar e dedo. di, ai, non escaldaches, tal. Vos tamén se dime que... Non, dixe, non escarmentastes. Ah, tamén é verdade, estaba confundido. Arriba mapala. Bueno, ora... Vamos a seguir co proceso imaginándonos que isto xa enfriou. Auga fervendo, non deixe de ferver. Metémolos un minuto, sacámolos na auga fría se queremos ou non, ou como fai Nusca directamente na fuente. Directamente na fuente. Estendémolos. E cando estean fríos, porque quentes no congelador, a verdad, bueno, depende do cariño que lle teñas ao congelador. Pero non é Se lle tes recomendable. pouco cariño, non deberías de meter cousas moi quentes no congelador. Vale. A xuxeita aí. Ella. Entón, como poidamos, pois collemos así que as mans son mellor non, pero na casa se non che ve ninguén, pois é o adecuado, non? Aquí que non vai ver, Nusca, non te Aquí. preocupes. O microbio no Non vai congelador. falta que tal. E o importantísimo é que se garde en bolsas de congelar. Porque as bolsas de congelar son axeitadas para soportar temperaturas por debaixo dos 12, 15, 20 Un grados. tupper non valería? No. A ver, se é un tupper especial para congelar, sí. Se pon na parte de abaixo que é para congelar, sí. Sí. Se non, non. Porque escacha. O plástico, se non é adecuado para congelación, escáchache. Vale. Pode Vale, isto romper canto moi nos fácil. aguanta no congelador? E un par de anos ben. Un par Pero de anos. bueno, non temos necesidade porque po ano volvémolos a E plantar. agora o truco importante. Nós truco. fixemos todo este proceso, temos no congelador e de repente un día hai que Mañá- ganas de gerelos teño. Mañá, Va? bueno, tenche que vir a Jana un pouquiño máis. Claro, que claro, así. como fajo? Mañán quero facelo caldo. Eso é. Bueno, pois mañán, así como pos o tousiño a desalar, como pos a costilla a desalar, e limpa a oureira, eu sempre, ou tal, limpando o oureiro. sempre. Ou puñemos a carne con sal, se a queremos salar ou así, tamén nos ten pouco que que lo acordar ten que controlar. de quitar os grelos. O día anterior. Sí, E deixamos a intemperie ou... No. Todo o que se saca do congelador debería descongelarse na nevera pouquiño a pouco, dun día para outro. Debería de ser así. É a mellor maneira. Pouquiño a pouco. E despois, simplemente, bótalos ao caldo, pois cando lle botas a verdura normal, porque non, o sea, ainda lle falta coserse. Vale. Solo estuvo aí un minuto. O sea, foi como... Ese foi o truco para mantelos... Pa podelos- Levou o pa podelos- susto de prepárate para o que che vai vir. No, que levou... Isto é o que che vai vir dentro do ano. O que nunca deberíamos de facer na casa é jardar verduras, grelos, repolos, rabisos, o que nos dé a gana, así, solo fervidos en un bote. Porque na casa non somos capaces a esterilizar de unha forma tan boa que non teña peligro para a nosa salud. O sea, Vale. podemos envasar botulismo, estamos falando dunha cousa moi Bueno, hai seria. xeitos de facelo, ti logo non fas na salsa de casa tomate. no. Pero é que a salsa de tomate ten un acidez por debaixo de 5 e ainda encima botamos... que dixeu nada? É que- Mira, é que o caso de... Ten botulismo de seguro na casa facer- guardado. Seguro. O caso de facer unha conserva na casa é que ten que ter un poder de conservación. Ajá. Xa había Poden palabra, ser dous, si, conserva. xa, a mesma palabra xa o Conserva, está ben pensado. Podémolo conservar con un tope de azúcar, o sea, se é unha mermelada, se lle botamos o 60% de azúcar, esa está conservado porque o azúcar ten poder de conservación. Vale. Se Pero a o verdura non alimento- podemos facer iso. No, se o alimento é ácido, como o tomate, podémolo envasar, pero tranquilamente, un pouquiño de sal e punto. A ver, Que pasa si con me esta quedou verdura? clara. Podemos conservar a verdura? Sí, congelada. Congelada. Non de normal. Se quedou clarísimo, de normal no, porque podemos nos meter en un problema. Non ten acidez. E para baixar ya acidez, non sei, por debaixo de 4 pH ou así, habería que botarlle 1 litro de limón. Eu teño un xabón na casa que é pH neutro. Non sei se- Lacón, pide Lacón.